Dende o ano 2013, o número de mulleres deportistas de alto nivel incrementouse un 23%. Aínda así, seguen afrontando preguntas con nesgo de xénero. É duro arbitrar e impoñarse en competicións masculinas? Sentiuse algunha vez cuestionada no vestiario de homes por ser muller? Participar nos campeonatos de España deixaralle tempo no futuro para formar unha familia? Afectanlle as críticas ou insultos que recibe dentro ou fora do campo? Ata que idade pensa seguir competindo profesionalmente? Planteouse en algún momento abandonar o deporte de alto nivel? É o deporte igualitario? Xogo fútbol desde que teño memoria. Son a primeira internacional galega absoluta de slalom. Estreneime na modalidade adaptada con 3 medallas a finais do 2020. Levo arbitrando dende que era menor de idade partidos de homes. Eu penso que nun vestiario a profesionalidade é o que conta. Hai que fomentar o deporte dende a infancia. A experiencia fíxome máis forte. Non me poño límites. As ofensas non me amedrentan. Eu son unha máis e son adestradora. Síntome respetada tanto polos meus compañeiros como polos xogadores. E non penso rendirme ante nada. As mulleres chegamos ao deporte para quedar, para seguir crecendo e sin límites, sí. Elas non teñen límites.